Imos facer un sinxelo exercizo de modelado 3D en Blender en modo obxecto. O exercizo vai a modelar unha estrutura molecular. O primeiro que vou facer é eliminar o cubo de inicio dándolle a tecla suprimir e vou a agregar unha malla de tipo esfera. Esta malla vou a duplicar, Shift máis D, e a desplazar no eixo Z, doulle a tecla Z, 5 unidades, tecleo 5. Fixo a transformación co botón esquerdo do rato. Agora vou agregar outra malla que vai a ser un cilindro. Este cilindro vou a desplazar no eixo Z, dou G, Z, e vou a escalar, escalo, dándolle a tecla S. Agora vou escalalo, pero no eixo Z, somente S, Z, para facer un cilindro con dúas esferas conectadas. Xa temos a nosa base para comezar unha serie de repeticións. Vou a seleccionar todos os obxectos. Para seleccionar, seleccionamos con clic esquerdo e clic dereito do rato. No meu caso, teño configurado o Blender así. E vou a dar Shift e acumulo as seleccións. Vale. Teño seleccionadas as dúas esferas e o cilindro. E vou no duplicar, Shift D, e desplazar no eixo I 5 unidades. Moi ben. Agora deselecciono todo con Alt máis A. Selecciono os dous cilindros con Shift pulsado. E agora doulle Shift D para duplicar e o vou a rotar, doulle a R no eixo X 90 grados. Moi ben. Xa temos outra parte da nosa repetición. Vou a seleccionar o que teño ata agora. Podo seleccionalo, por exemplo, con selección por caixa. Doulle ao B, atallo de teclado, fago unha caixa, xa teño todos estes obxectos seleccionados. E vou a facer un Shift D, X, menos 5. Moi ben. Deselecciono. E agora o que quero facer é coller estas barras, Shift pulsado, Shift pulsado, Shift pulsado, e en vista top, mirando que está o punto de pivote, obviamente, no punto medio, tal como estaba antes, vou a darlle un Shift D, R no eixo Z, 90. Xa temos un cubo básico para a nosa estrutura molecular. Agora temos que continuar e facer unha serie de repeticións. Para ello, vou con outra vez selección de caixa, teño seleccionado, se vos fixades, esta parte. Vou a darlle Shift D, X, menos 5. E vou facer algunha outra repetición. Shift D, X, menos 5. Shift D, X, menos 5. Penso que pode abondar para repeticións. Alt A, deselecciono. Agora vou a repetir, pois, por exemplo, noutro eixo, no eixo I. B, selección por caixa, vou a seleccionar toda esta parte. Shift D, I, 5. Shift D, I, 5. Shift D, I, 5. Alt A, deselecciono agora. Xa vou tendo unha rede. Vale, vou seleccionar, por exemplo, me poño en vista frontal. E con B vou seleccionar todos estes obxectos. E vámonos a duplicalos e desplazalos no eixo Z. Shift D, Z5. Intro fixa, Shift D, Z5. Outro máis, Shift D, Z5. Se nos fixamos e desplazamos, vemos como temos unha estrutura molecular. Alt A, deselecciona. Vou poñerme na miña vista de cámara. Non me gusta onde está a miña vista de cámara. Sabedes que a cámara se pode seleccionar
Con clic dereito del rato e se pode mover G. Vale. Pois se vos fixades, bueno, é un entramado que está bastante ben, pero bueno, vale. Se nós queremos colocar a cámara noutro punto, o atallo de teclado que temos que ter activo será Control Alt e 0 e colocamos a nosa cámara. Se queremos mover a cámara, con G a desplazamos. Se queremos facer zoom, a operación sería G, clic coa roda do rato, alexarnos ou acercarnos.